Que tal, como están? Benvidos a un novo faladoiro. Como cada 15 días acompáñanme aquí no noso plató representantes políticos de Santiago. Imos falar sobre diversas cuestións que teñen que ver coa actualidade en Santiago. Unha actualidade non imos ser moi innovadores porque volvemos a traer a esta mesa a Intermodal, posto que onte celebrouse, mellor dito, un pleno con respecto a este tema, así que imos volver a analizar ese proxecto. Presentamos, antes de nada, os nosos acompañantes. Temos a María Rozas, tenente de alcalde. María, benvida, moi boas. Moi boas. Volve ademais a este debate, porque a última vez tivemos a voceira, a Marta, así que agardemos que todo vaya ben. Temos tamén a Agustín Hernández, voceiro do PP. Agustín, benvido. Hola, boas tardes. Acompáñanos ademais Paco Reyes, voceiro do PSOE Compostelán. Paco, benvido unha vez máis, moi boas. Moitas grazas, boa tarde, un placer como sempre. E tamén temos de novo a Rubén Cela, voceiro do BNG. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Pois, como dicíamos, volvemos a traer a actualidade a Intermodal, aínda que xa fixemos algún que outro debate, moitas entrevistas, moitas novas sobre este tema, pero onte celebrábase un pleno no que precisamente se debatía sobre ese convenio que teñen que asinar o Concello, a Xunta e o Ministerio de Fomento, un convenio o que se lle deu luz verde nesa sesión cos votos a favor do Goberno de Compostela Aberta, coa abstención do PP e do BNG e co voto en contra do PSOE. Así que moito que falar sobre este asunto. Comezamos coa tenente de alcalde. María, como foi ese pleno? Que conclusións sacamos? Bueno, pois do pleno sacamos a conclusión de que dimos un paso adiante para que a cidade de Santiago teña intermodal, non? Un paso adiante despois de moitos anos de enredos. Recordemos que, bueno, pois a historia de intermodal ven de fai moito tempo. No ano 2006, Bugallo decía que iba a firmar un convenio para que Santiago tivera unha intermodal. Estamos no ano 2016, a estación ferroviaria que temos é a mesma que tiñamos pois cando éramos crianzas, non? Entonces foi un primeiro paso para que Santiago teña unha estación intermodal que ademais pois concede unha solución a un problema histórico da cidade de Santiago, que é esa división que hai entre os barrios do sur co resto da cidade, non? A parte da solución ferroviaria. Unha estación que, como decía antes, ven pois dando coletazos dende o ano 2006 na que Bugallo anunciaba unha intermodal. Non se firmou o convenio ata o 2009. No 2009 abriuse un concurso de ideas. Eu creo que é necesario pois facer memoria e recordar toda a historia que ten a intermodal. No 2009 abríase un concurso de ideas que finalmente non se resolveu ata o 2011, onde finalmente ganou o proxecto de Herreros, como todos sabemos, e chegou ao goberno o Partido Popular. Foron 4 anos de novo perdidos, non? Conde Roa non estaba de acordo, Conde Roa, primeiro alcalde do Partido Popular, non estaba de acordo con que Santiago tivera un intermodal. Está aí a hemeroteca, temos as súas declaracións en diversos medios, sesións plenarias, etc. Consideraba que Santiago non tiña que ter unha intermodal. Despois, pois, non se avanzou tampouco no proxecto ata o 2015, onde houve unha solución ferroviaria, solamente ferroviaria, non? Recordemos que o Partido Popular no 2015, en pre-campaña electoral, presentou pois un proxecto que realmente era unha solución ferroviaria. Con esa situación nos atopamos en Compostela Aberta, que desde o principio do goberno pois traballamos e mantivemos reunións tanto ca Xunta, co Ministerio de Fomento, con Adif, pois para procurar unha estación intermodal, unha solución intermodal para Santiago. Desde o principio, porque era un dos obxectivos moi claros que tiñamos, non? Que non nos podíamos contentar ca solución ferroviaria que parecía que negociaran pois no anterior goberno o Partido Popular. Con ese obxectivo traballouse e co pleno de onte plasmouse que ese obxectivo pois tivo resultados, non? Resultados nos que conseguimos unha intermodal pois con unha solución mecanizada de acceso a través de ascensor ou escaleras mecánicas. Conseguimos que sexa menos perxudiciosa económicamente para o Concello. Por que digo isto? Porque se recordamos a intermodal, o convenio da intermodal do ano 2009, pois recollía 53.000
4.000 metros de aproveitamentos urbanísticos. E que quere dicir isto en temas económicos, en cartos? Pois 25 millóns de euros, non? Agora o que está a asumir o Concello económicamente é a terceira parte do custo da construción da pasarela que unirá pois ambas estacións, que se calcula en torno a 750.000 euros esa terceira parte. Entonces penso que a diferencia entre unha e outra é moi importante, moi significativa, non? Ademais de que os aproveitamentos urbanísticos pois se reducen nunha cantidade moi importante, isto foi unha reivindicación do Concello, e redúcese nunha cantidade moi importante, e hai o compromiso de que o 50% deses aproveitamentos urbanísticos a voceira do Partido Popular non lle gusta o que estou dicindo porque me está poñendo unha cara moi fea, pero despois a ter a oportunidade de explicarse el, ese 50% dos aproveitamentos urbanísticos pois destinaránse a vivendas de protección oficial, non? O cal é un avance tamén en comparación co convenio de 2009, onde nos aproveitamentos urbanísticos, que como dicía antes eran moito máis grandes, pois incluíase usos comerciales, incluíase un centro comercial pois dun tamaño similar ao que pode ser agora mesmo nas Cancelas, aí no Ensanche, non? Entonces, agora apostamos pola vivenda de protección oficial, apostamos por unha estación intermodal cun novo proxecto de herreros, o mesmo arquitecto que fixera o proxecto 2009, pero con menos coste en aproveitamentos urbanísticos, cunha solución para a cidade e para esa conexión e facilitación da comunicación na cidade cos barrios do sur. Bueno, pois dicía María que o voceiro do PP non lle estaba a gustar o que estaba a dicir. É certo que durante os últimos días estivemos a escoitar moitas críticas sobre ese convenio. De feito, Agustín Hernández nese pleno chegou a dicir ou a invitar de alguna maneira ao goberno, ao alcalde concretamente, a que retirara esa proposta. Paco Reyes falaba de claudicación política, Rubén falaba de que era un bo acordo para a DIF, pero non para Santiago, así que imos desenvolver esas críticas ou esas valoracións. A realidade é que onte, únicamente cos votos de Compostela aberta, o Pleno do Concello aprobou un mal acordo para a cidade. Non é un convenio, é un protocolo, non vincula as partes. Unha das xustificacións que empregou o alcalde foi: non se preocupen que isto únicamente ten validez para 4 anos. Bueno, a verdade é que non estarán moi satisfeitos se utiliza esa xustificación. Onte, pois, quedou reflectida a soidade non do poder, a soidade da prepotencia de Compostela Aberta, que fixo unas negociacións a pesares de que podería ter contado co resto dos grupos da oposición, que podería ter contado coa sociedade civil, co foro cívico, pois o alcalde decidiu facer unas negociacións de xeito individual, iniciar e percorrer un camiño que nos deixamos marcado. A concelleira falaba do proxecto da Intermodal, que decía que o está a facer o mesmo Herreros en colaboración co INECO a través dunha colaboración dirixida polo Ministerio, precisamente grazas a xestións e ao traballo feito no derradeiro ano do mandato do Partido Popular, non? Eso é así, como tamén esa solución ferroviaria. É curioso que o concelleiro onte dixera que que todo este acordo ven condicionado polo feito de que o Ministerio licitou a solución ferroviaria. É certo que o Ministerio licitou a solución ferroviaria, por certo, non é un contrato menor, 19 millóns de euros, por certo, non é a primeira vez que actúa o Ministerio nesta estación, posto que non sei se a concelleira utiliza moito o tren, pero nesta estación, con motivo da construción da alta velocidade entre Santiago e Ourense, o Ministerio xa fixo unha actuación pequena, pero bueno, pequena son 1,7 millóns de euros. Son cartos. En todo caso, lóxicamente, necesitamos moitos máis cartos e no seu momento, pois, fixar e comprometer esa licitación da primeira fase ferroviaria creo que foi positivo para a cidade. Se o concelleiro recoñece e admite que é necesario modificar, complementar e coordinar esa actuación ferroviaria coa actuación da Intermodal, que, insisto, está en proxecto grazas ás xestións feitas no derradeiro ano do goberno do Partido Popular, o lóxico é que nese convenio pois o ADIF asumira un compromiso moi sinxelo, vinculado lóxicamente ao cumprimento estricto da normativa de contratos do sector público, e é asumir por parte do ADIF o axuste e a modificación dese proxecto, que xa está prácticamente, non sei se asinado o contrato, pero adxudicado, asumir os axustes necesarios para que todo
o que o Ministerio faga na estación sexa compatible coa futura intermodal. O que non sería lóxico é que, por unha banda, o Ministerio faga un vestíbulo ao lado da Rúa do Hórreo, que a Xunta faga un vestíbulo ao lado da Rúa Clara Campoamor e que teñamos dúas instalacións, pois unha ao lado da outra, que poderían ser unha única instalación moitísimo millor e moito máis operativa. Eso ninguén o falou. Ninguén está a coordinar este proxecto. Ninguén está a traballar conxuntamente con todas as administracións. E, por certo, onte fixemos unha serie de preguntas que quedaron sin resposta. A primeira é moi sinxela. Cando está previsto, de acordo cos datos oficiais, que a estación de Santiago teña 3,5 millóns de viaxeiros? Porque será nese momento cando o Ministerio inicie a construción da estación intermodal. Cantos viaxeiros tivo a estación de Santiago no ano 2015? Ese é un dato estadístico. Como que o alcalde non coñece ese dato? É sorprendente. Cando vai ter... Non coñeces unha posición, porque Non. o alcalde o dixo no pleno, son datos do Ministerio de Fomento, están No, colgados na página web do Fomento, non pode sei acceder se cando eu- queira. a verdade é que non non o coñece sei- o alcalde ou Agustín Hernández? Porque... O alcalde non dixo Cuidado. cantos viaxeiros tiña e ten a estación de Santiago. Non dixo cantos tiña de acordo cos datos oficiais do Ministerio. Non explicitou nin explicou aos voceiros da oposición e á cidadanía nese debate como foi a negociación. Cal foi o punto inicial do Ministerio? O lóxico é pensar que, cando chegou ali o alcalde e o concelleiro, pois o Ministerio dixo: nós non imos facer a estación intermodal ata que teñamos 5 millóns. É unha actuación prudente e responsable do Ministerio, posto que o Ministerio mira polos cartos de todos os españois. E o lóxico é que o alcalde dixera: non, nos necesitamos o mesmo trato que en Vigo e que na Coruña, cero. E logo despois que chegaran a un punto intermedio. Como foi a negociación? Como foi a negociación da porcentaxe de financiamento? E que dá a sensación de que o alcalde máis o concelleiro entraron pola porta do Adif, o señor do Adif, en defensa dos seus intereses lexítimos, dixo: home, nós non imos facer a estación de Santiago ata que teñades 3,5. A verdade é que eu teño fonda preocupación ao respecto de cando imos acadar eses 3,5. E a verdade é que penso que pois admitir pagar o 30% a Xunta e o 30% ao Concello dunha actuación consecuencia da fenda ferroviaria orixinada polo feito de que as vías están onde están, home, creo que é unha mala negociación para a cidade. Por lo tanto, insisto, cando vai ter o Concello feito os seus deberes? Cando vai ter o Concello os terreos para que a Xunta poida facer a estación de buses? Cando vai ter o Concello modificado o plan xeral para que a Xunta poida aprobar o proxecto? Nós non temos ninguna resposta. Temos un protocolo sin ningún compromiso, cunha vixencia de 4 anos, que lamentablemente é peor que o convenio de 2009. É así. Todo o que permitía facer o convenio de 2009 é posible facelo co novo protocolo. Todo. A estación intermodal, a estación de buses, probablemente o novo protocolo, eso sí, defende mellor os intereses do Adif e do Ministerio. Eso é o lamentable desta historia, na opinión, lóxicamente, do grupo maioritario da oposición do Concello. Eu teño moitas ganas, perdade, solo un inciso, sei que lle toca agora a Paco, pero teño moitas ganas de coñecer e de que se transparenten esas negociacións que tivo Agustín Hernández como alcalde de Santiago e como conselleiro de Infraestructuras, non? Porque aquí está pedindo que se transparenten as negociacións palabra por palabra, detalle por detalle, cifra por cifra do alcalde de Santiago de Compostela, que é algo inaudito que nunca aconteceu e que el como responsable cargo público nunca fixo, non? Non vou a roubarlle máis tempo, sei que é o turno dos compañeiros, pero que me parece realmente ese comentario impresentable, Agustín, impresentable. Eu non teño ningún inconvinte pues en explicar como acadamos que o Ministerio, nun momento complicadísimo dos orzamentos públicos e da facenda pública española, licitara un proxecto de 19 millóns de euros para desbloquear a actuación que agora vostedes están dicindo que é froito das negociacións de Compostela Aberta. A obra ferroviaria foi licitada por unha administración do Partido Popular, estando o Partido Popular no goberno de Santiago de Compostela. E o anteproxecto da estación intermodal está sendo redactado por INECO e por señor Herreros grazas ao compromiso da ministra de Fomento do Partido Popular e as xestións humildes dun alcalde do Partido Popular que tivo o nome de Agustín Hernández. É así, esa é a historia. E cando queira vostede, explícolle como é necesario negociar en Madrid dende unha posición de forza, e creo que vostedes perderon unha oportunidade de ouro de negociar co aval de toda a corporación máis da sociedade civil de Santiago. Pero o alcalde quixo sacarse a foto únicamente o señor Noriega cos
con dúas conselleiras e a ministra. É lexítimo. Non falemos de fotos, señor Agustín Hernández, porque vostede ten un currículum moi intenso de sacarse fotos. De feito, creo que traio por aquí algunha foto de vostede, algunha de moitas, de todas formas, bueno, non deixa de ser curioso que se adxudiquen méritos cando fai un ano o que vostede presentou foi unha solución ferroviaria, o está a dicir, unha solución ferroviaria de 19 millóns de euros que condicionaba calquer intento e proxecto de facer unha nova intermodal de forma pois moi problemática. O facía imposible e non o di Compostela Aberta. Aquí hai unanimidade, non o dio Compostela Aberta, o dixo absolutamente calquer partido político en aquel momento e calquer sector crítico da cidade. Condicionaba, esa solución condicionaba a poder facer unha intermodal, que foi o que presentou vostede en precampaña electoral. Non engaña a ninguén, non presentou unha intermodal, non presentou ningún tipo de pasarela que fixera unha conexión, non presentou ningún proxecto que pudera ser unha solución para a cidade, non? Entonces, ter memoria para que corresponde, perdón, que isto se está convertendo nun diálogo, remato xa e deixo falar o resto. Pois vamos de dar xa a palabra a Paco, que ademais o PSOE, recordamos, votou en contra nese pleno dese convenio, así que pensa Paco que ao final si se vai a asinar ese acordo? Bueno, onte a verdade é que quedaron postas de manifesto moitas cousas no pleno. Penso que o pleno foi clarificador en moitos aspectos. O primeiro é que Santiago está a perder o tren da intermodal. Está a perder o tren da intermodal, entre outras cousas, por esa actitude de sumisión do Goberno de Compostela Aberta diante dos intereses de Adif de Fomento da Xunta de Galicia. Esa é unha realidade. O seguinte que quedou claramente posto de manifesto é a soidade do goberno, e ademais hai un dito que di que cuidado co que desexas porque te podes atopar que o teñas. Ben, o goberno de Compostela Aberta, dende o primeiro momento, apostou claramente por quedarse só nos grandes temas que importan esta cidade e onde se veu que o está a conseguir. Quédase só, pero obviamente non defendendo os intereses da nosa cidade. Despois se presentou un protocolo de intencións, eso non se lle pode chamar convenio. O protocolo de intencións claramente o di a Lei de Procedimento Administrativo, porque foi simplemente unha declaración de intencións, iso sí, con uns compromisos moi gravosos para a nosa cidade, que é o mesmo que decir, cuns compromisos moi gravosos para os veciños e veciñas de Santiago de Compostela. Cales son eses compromisos gravos? Bueno, o primeiro que Santiago vai ter que pagar, polo tanto, peto dos veciños e das veciñas, van ter que pagar por segunda vez unhas expropiacións para a construcción da nova estación de autobuses, porque xa fixermos e, polo tanto, xa pagáramos a expropiación dos edificios dos hangares de Coipe, pero agora, por unha decisión unilateral da Xunta de Galicia, eu non entro en consideracións técnicas, pero unha decisión unilateral da Xunta de Galicia, e temos que voltar a pagar novamente as expropiacións. Ademais, pagarlle as expropiacións a Adif, os seus terrenos, onde vai construir a nova estación, se que chega ese momento. É curioso que nun pleno do Concello de Vigo, unánimemente todos os partidos en Vigo votaron que non pagaría o Concello de Vigo as expropiacións para a estación de Vigo, que as pagaría ou a Adif ou a Xunta de Galicia. Esta é a gran diferencia aquí. Por outra banda, bueno, pois o que aparece é o pago dun 30% da pasarela que non sabemos canto diñeiro é. Si sabemos que imos ter que asumir o peto dos veciños e das veciñas o 30% desa pasarela descuberta que vai darlle forma a ese intercambiador, porque non é unha estación intermodal, é un intercambiador e descuberta. En Santiago non chove, polo tanto, eso non ten máis problema. E por último, un recoñecemento dun aproveitamento urbanístico que recolle o protocolo que onte se nos presentou, pero con opacidade absoluta. Non sabemos cantos metros cuadrados van ser, non sabemos o valor, non sabemos cales van ser os usos, é dicir, unha opacidade absoluta, cosa que non pasaba, por exemplo, co convenio ou co protocolo de 2009. Que máis cousas quedaron onte de manifesto? Bueno, o recoñecemento público, tanto por parte do concelleiro que defendeu o convenio, o concelleiro de Espazos Urbans, como por parte do propio alcalde, de que non estamos diante de ningún proxecto de estación. Eles falaban dun anteproxecto, foron xenerosos, en chamalo así, pero era un anteproxecto. Polo tanto, o que estamos é ante clarísimamente unha situación perdida para a nosa cidade. Unha situación que se atopa con que temos unha discriminación sobre a nosa cidade, que é a capital do país, non o podemos esquecer, porque somos a única cidade onde se lles exixe chegar a 3,5 millóns de pasaxeiros para cubrir unha pasarela. Vale? Para cubrir unha pasarela do intercambiador. Polo tanto, eso non lle pasou a Vigo, eso non lle pasou a Ourense, eso non lle pasou a Coruña, eso non lle pasou a Segovia. Segovia ten unha auténtica estación intermodal con 10 veces menos pasaxeiros que a de Santiago de Compostela. Claro, a pregunta que un se fai neste sentido é que é o que tentou de defender Compostela Aberta
diante do Ministerio de Fomento, diante da DIF e diante da Xunta de Galicia. É dicir, o que fixeron foi clarísimamente escribir o contido deste protocolo de intencións, o dictado de Fomento da Xunta de Galicia, por certo, as dúas gobernadas polo Partido Popular, e sinalo poñéndose de xonllos diante dos intereses de outras administracións e non defendendo os intereses de Santiago de Compostela. Esa é a realidade. Ben, pois Rubén, casi non chego a vostede, porque esta ronda foi bastante longa, teñen moitas cousas que dicirse aquí o goberno actual e o anterior goberno, pero queremos coñecer tamén esa valoración. Non, creo que ten moito que dicir Santiago, non? sobre todo o que está pasando, porque certamente, como comentaba María, este é un proxecto que ven de longo, non? E ven de longo, entre outras cousas, porque non se fixeron as cousas ben, iso é evidente, pero tamén ven de longo porque eu creo que a estación intermodal, xunto coa nova depuradora, pois son as dúas grandes infraestructuras pendentes na cidade e posiblemente dos investimentos máis importantes que se poidan facer en moitas décadas e, por tanto, eu creo que ambas cousas habería que tratalas con bastante máis seriedade e con bastante máis rigor, non? Claro, o que fixemos onte, na práctica, pois era rubricar ou darlle certo barniz colectivo a unha decisión que tiña tomado o goberno con outras institucións. Lexítimamente, ou eso non o cuestiono, pero que é evidente é que o goberno municipal de Santiago, de Compostela Aberta, pois chegou a un preacordo coa DIF e coa Xunta de Galiza de como ten que ser o desenvolvemento futuro desa estación intermodal, non? E a marxe pois que hai a estas alturas da película pois para conducir eso, pois que creo que son mínimas, non? E eu creo que tamén sería un erro que onte o resultado do pleno fose que se votara abaixo este principio de acordo e volvéramos ao punto orixinario, non? Por lo tanto, cada un terá que asumir as súas responsabilidades, o goberno goberna, decide tirar nesta dirección, eu creo que unha dirección personalmente creo que é errada, pero bueno, en calquera caso, pois o tempo porá todo no seu sitio e a cada quen tamén pois lle dará ou lle quitará razóns, non? Cal é o problema para min? A min pareceme ben, e eu creo que é positivo, que se desbloqueen proxectos que levan enquistados tempo e que se les poida dar solución no corto e no medio prazo. A pregunta é, a que prezo? A que prezo se desbloquea isto, non? Pois eu creo que un prezo bastante grande. Por que digo isto? Porque para min non é menor que ese convenio diga que o Adif non vai facer ese investimento de 29 millóns de euros hasta que Santiago chegue a 3,5 millóns de pasaxeros. Porque inmediatamente asáltame varias preguntas. Primeira pregunta, por que 3,5 millóns? Segunda pregunta, por que o Adif non estivo disposto a pôr unha data? Porque eu hoxe estaría moito máis tranquilo aquí se o Adif me dixera, mira, non teño diñeiro, non teño disponibilidade, ata dentro de 2 anos non pode ser, ou ata dentro de 3, ou ata dentro de 4, ou mira, ata dentro de 5 non empezamos as obras. Pero eso se pon negro sobre branco. E eu sei que dentro de 5 anos empezan as máquinas a funcionar e o Adif ten o compromiso en 5 anos de facer ese investimento de 29 millóns de euros. Por que non fai o Adif eso? Por que non se pon unha data? Pois eu creo que a resposta é evidente, non? Que o que acontece? Bueno, primeira cuestión, cal é a cifra real de pasaxeiros que hai, porque claro, María facía referencia, hai datos oficiais, mira, o concelleiro nestes debates que xa levamos uns cantos, deu 3 cifras diferentes, non? Unha que dá Renfe, unha que dá Adif e outra que dá a ministra, e ninguna das 3 coincide, non? Entón, bueno, primeiro, vexamos cal é o punto de partida, porque cambia sustancialmente que sexan 2.400.000, que sexan 2.700.000 ou que sexan 3.100.000, como se chegou a dicir onte, non? Entón, cambia sustancialmente, non? Entón, cal é o problema para min? Que a única certeza que temos hoxe é que o que sabemos seguro que se vai facer é unha nova estación de buses, eso está seguro, vai haber unha nova estación de buses no entorno de Clara Campoamor, que esa estación de buses vai ter unha pasarela cutre de 12 metros de ancho e sin cubrir, que a vai a conectar ca bella estación de tren, co hall un pouco ampliado, e iso é o que se vai asinar que este garantido 100%. O resto, pois xa veremos, é un futurible. Primeiro, non sabemos cando, porque non hai ninguna estimación real. Mire, para empezar, non sabemos ni siquiera cando vai chegar a alta velocidade,
porque supostamente vai chegar no 2018, eu estou convencido de que non vai chegar no 2018, como estive convencido en todas as datas que se puxeron de chegada na última década, que non se iba a cumplir ninguna. Se chega no 2019, eu xa me daría cun canto nos dentes, e incluso en principios de 2020, pero en calquera caso, eu teño a firme convicción de que en 2018 non chegará a alta velocidade de Santiago, pero bueno, oxalá que sí que chegue. En calquera caso, non temos nin a certeza de cando vai chegar a alta velocidade, pero o goberno xa ten a certeza dunha estimación de cando podemos chegar aos 3,5 millóns de pasaxeiros. Pois sona un pouco raro, non? Porque a máis, se temos a certeza de que vamos a chegar a esa cifra no corto prazo, pois o Adif non tiña que ter ningún problema en decir, bueno, mire, un máximo 5 anos, en 5 anos empezamos con isto, non? Non o fai, evidentemente, porque o Adif garda os seus intereses. E cal é o problema de fondo de toda esta película? Bueno, pois mire, o problema de fondo para min son dous. Primeiro, nunca se entendeu este proxecto como un proxecto unitario. E é un error garrafal, quero dicir, a estación intermodal de Santiago tiña que ser unha cousa. Vamos facer unha estación onde vai confluir o tren, o bus, vai funcionar como intercambiador, vai resolver o problema urbanístico que temos na zona, de permeabilidade entre os barrios, darlle uns accesos ás bañas de Sara, conectividade do Ensanche, Pontepedriña, todo eso, e todo eso, conceptualmente, é unha única cousa. Eso nunca foi así. Quer dizer, o que hai é un proxecto que é unha estación de buses e outro proxecto que é unha estación de tren e algún mecanismo para conectar ambas. Eso que hai. Pero que a maiores, o Adif, e eu isto digo con sinceridade, evidentemente non se pode obxectivizar o 100%, pero bueno, a percepción que teño das cousas despois de toda esta secuencia é que o Adif nunca tivo unha vontade real de facer unha estación intermodal en Santiago, porque o Adif, legítimamente, creo que considera que non fai falta. Legítimamente po Adif. Eu, como representante dos veciños e veciñas de Santiago, creo que sí que fai falta, e que fai falta con independencia do número de pasaxeiros que teña no futuro. Entón, cal é o problema? Que o Adif se atopaba coa cuestión de que se en 2018 ou 2019, ou cando sese, chega a alta velocidade a Santiago, os andéns, as vías que hai hoxe non valen para recibir alta velocidade. E o hall, que xa é moi pequeno, o vestidor xa se queda pequeno, un día en hora punta, pois aquelo xa é terceiro mundista, pois xa non che digo coa alta velocidade. Entonces, cal era a gran preocupación do Adif? Solucionar o problema das vías e ampliar o hall. E iso que fixo? Amarrou unha primeira fase con 19 millóns de euros para facer eso e di, e o resto? Bueno, pois xa veremos no futuro. Entón, o que se vai asinar é un xa veremos, non? E eu, sinceramente, creo que non é un acordo que está a altura do que precisa e do que merece unha cidade como Santiago de Compostela, xa non só por ser a porta de entrada da alta velocidade en Galiza, sino polo que representa. E nese sentido, pois eu creo que este proxecto sería moi mellorable, polo menos, con esa data. Eu xa non me vou meter incluso ni no 30%. É evidente que era mellor que o Concello non tivera nada que pagar, porque ese 30% se podía gastar en política social ou en rebachear ou noutras cousas, que agora haberá que gastar en intermodal. Pero eu daría ese diñeiro por ben gastado, quer dicir, o 30% desa pasarela, se o proxecto global fora bo, sería un investimento moi bo para o Concello. Eu eso non lle poño pegas. A que lle poño pegas? O feito de que non haxa un prazo fixo e, segundo, a que non haxa un concepto único disto, porque, e remato con isto, a miña experiencia, o que me di por desgracia, é que neste país non hai nada máis permanente que aquilo que se diseña con carácter provisional, non? Entonces, eu escoitaba o concelleiro que esta pasarela é provisional, non? Que está descoberta, pero que ao final vai haber unha pasarela coberta. A miña experiencia, o que me di, que cando se fai unha cousa, si, isto de momento, despois xa melloraremos, ese despois ou chega moi tarde ou non chega, non? Entón, claro, como en Santiago é unha cidade que chove tan pouco, pois está claro que a mellor forma de conectar e de darlle sentido unitario a esta estación intermodal é conectar unha estación de buses con unha estación de tren por unha pasarela ao aire libre, non? Que a xente vaya cas maletas, chovendo e demais, é o máis lóxico, non? Nos cando vamos a T4, cando vamos a calquer aeroporto internacional ou a calquer intercambiador, é o lóxico que se ve polo mundo adiante, non? Bueno, pois Santiago vai ter eso, vai ter unha estación de buses conectada por unha pasarela peonil ao aire libre de 12 metros, unha cousa bastante estreita, e iso que está asinado. O resto, pois xa veremos si chegamos aos 3,5 millóns de pasaxeiros, porque o que dice convenio é que se non chegamos aos 3,5 millóns de pasaxeiros non hai nova estación. O sea, non está ni siquiera garantido que se vai a facer. E segundo, si chegamos, en base a que cifra e cando. Pois resumimos un pouco a raíz destas explicacións tamén que nos daba Rubén, porque moitos cidadáns ao mellor tamén están un pouco perdidos ás veces
das dimensións deste proxecto. Estamos a falar, como decía ademais Rubén, do traslado da estación de autobuses a carón da estación actual do tren, irían unidas as dúas terminais cunha pasarela, e isto estaría para o 2019, por aí é a data. E cando falamos nesta mesa e nos debates de acadar os 3,5 millóns de pasaxeiros, iso é a condición para que se faga a estación do tren, para que se remodele esa estación do tren, para aclarar, non? María, aquí na mesa, por parte da oposición, quedou un pouco a sensación de que todo está no aire. Vostede que diría para defender ese proxecto? A min gustaríame facer un par de comentarios sobre unha serie de cuestións que foron comentando os voceros da oposición, non? Primeiro, empezando polo final, polo que comentou o voceiro do BNG, Rubén Cela, falase de prazos. Eu revisaría todos os convenios que se firmaron en Santiago, de feito traio comigo e o traio para darlle aos voceros da oposición o convenio firmado no 2009 por o goberno bipartito, cando estaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista gobernando, pois para que o revisen e para que busquen os prazos neste convenio, porque por eso mesmo, bueno, estaba gobernando en Santiago, exactamente, estaba gobernando en Santiago o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista, pero estaba na Xunta Agustín Hernández. Ui, que maravilla. Entonces, solo por aclarar unha cosa, antes de que sigas con esa argumentación. A ver, eu distinguiría dúas cousas porque eu creo que hai que ser tamén rigurosos. Unha cousa é un prazo de execución e de remate e demais, e outra cousa é que ti entendas que asinado o convenio iníciase a execución dese convenio. O problema deste non é, non hai un prazo de cando se teñen que rematar, cando é a estimación da actuación. O problema é que non se sabe ni siquiera se se vai facer. Eso non pasa con o resto dos convenios. Rubén, iba a ser a segunda parte que iba a comentar na miña intervención, se me permites. Co convenio vou quedar eu aquí porque para que busques un prazo informados. Xa digo que non hai, que non se vai a topar porque non existe tampouco no convenio do 2009, algo que tanto insiste agora a oposición, non? De feito, os que veñen dun partido que firmou ese convenio e valorou ese convenio, agora piden algo que non tiña o convenio anterior. Tema de prazos e tema de pasaxeiros. A ver, o dato que está na página web do Ministerio de Fomento son 2,7 millóns. 2,7 millóns de pasaxeiros só do eixo atlántico, Que quere dicir isto? Que hai máis pasaxeiros e que, ademais, os cálculos, os estudos, que son de Fomento, non son nosos, non son do Concello de Santiago, e recordemos, ademais, quen goberna en Madrid e quen goberna na Xunta, din que normalmente, cando chega ao AVE, pois alcanzaríase medio millón máis só de traslado de pasaxeiros do aeroporto ao AVE, non? Entonces, as cifras non son descabelladas. De todas formas, cando a mí sorpréndome que o Partido Popular, que o voceiro do Partido Popular critique tanto este convenio que lle parece tan malo para a cidade de Santiago, para os intereses de Santiago, pregúntome que opinión ten o voceiro do Partido Popular dos seus propios compañeros do partido que gobernan en Madrid, que gobernan na Xunta. Non queren a Santiago de Compostela ou a Xunta de Galicia, o presidente da Xunta de Galicia do Partido Popular ou a ministra de Fomento do Partido Popular. Bueno, a ver, penso que as críticas ás veces non é suficiente criticar por criticar a Compostela Aberta, non? O convenio este consíguese nun momento moi complicado. Falaba o voceiro do Partido Popular do momento complicado que había, pois, fai un ano, non? Creo que non é máis complicado que agora, cun goberno en funcións, cunha situación política, pois, complicada a nivel estatal que é coñecedora por todos, non? É un momento complicado, é un momento clave tamén, non? Que creo que era necesario que Compostela Aberta demostrara como goberno a súa rapidez e a súa firmeza nunha aposta pola cidade, porque non é o mesmo que entre un novo goberno a nivel estatal dentro de 2 meses ou 3 meses, non é o mesmo que non houbera ningún tipo de convenio a que haxa un convenio asignado, non é o mesmo, a posición non é a mesma, non? Tamén se critica que isto é un protocolo, non un convenio. De verdade, que me parece moi sorprendente que os que aquí presentes lle discutamos cousas xurídicas ao propio secretario municipal que fala de convenio marco. Fala clarísimamente. Bueno, pero mira, o dixo o alcalde no pleno onte,
quen informa dos temas jurídicos, isto sabemos todos, porque todos temos unha certa experiencia na administración, algúns máis que outros, é o secretario, ese quen informa dos temas jurídicos, e falase de convenio marco, non? De todas formas, o nome é o de menos. O que importa aquí é o que se está a facer por parte do goberno para Santiago, que é unha solución que levábamos moitos anos esperando, non? Que é unha solución para a cidade e que ademais é unha solución que non condiciona solucións futuras, que non condiciona desenvolvementos e melloras futuras, como si condicionaba pois a proposta que fixera o Partido Popular fai un ano, e que nada que máis hai pois voces que son moi favorables. Recordemos que o responsable do Colexio de Arquitectos non fai moito diso que lle parecía un bo proxecto. Pareceme algo a ter en conta porque é unha voz experta, non como inexpertos que somos nós, que, bueno, eu polo menos da arquitectura fíome dos que saben, non? Entonces, xa para rematar, a conclusión que saco do pleno de onte, que saco de todo este debate da intermodal, é que hai un avance, hai un paso adiante para que Santiago teña intermodal, que sae moito, dado todos os enredos políticos de diferentes cores políticas dos últimos 10 anos, e que, bueno, pois hai quen fai oposición facéndolle oposición á cidade. Pois unha última intervención moi dos brevemente, tres. En primeiro lugar, supoño que o responsable do Colexio de Arquitectos coñece o anteproxecto, o proxecto da intermodal. Nós non o coñecemos, por tanto non podemos valorar o que non coñecemos, que o nome é o de menos, home, é un documento que din en 3 parágrafos diferentes que non é vinculante e que é necesario desenvolverlo a través dos correspondentes convenios para que adquira compromiso para as partes. En todo caso, nós o que votamos en falla é que o alcalde ensine os datos oficiais das estadísticas de Renfe ao respecto do número de usuarios. O gallar, a cidade, a estación, teña nestes momentos 2,8, 2,9, e non sexa un problema eses 3,5 no 2018, no 2019 e no 2020, cando chegue a alta velocidade a nosa cidade. Pero moito me temo que será un problema, porque, home, se eu non teño mal os datos oficiais, estadísticos de Renfe, a peche do 2015, co incremento da alta velocidade no eixo atlántico, o número de viaxeiros da estación de Santiago está entre 2,3 e 2,4 millóns de usuarios. Entre 2,3 e 2,4 todo o ano 2015. Por tanto, home, estou preocupado por eses 3,5. E, por tanto, a miña preocupación ven porque probablemente un alcalde que non será o señor Noriega terá que ir a Madrid a pedir que eliminen dun acordo, protocolo, ou como queira vostede chamar ese documento, esa claudicación da cidade, esa rendición da cidade a non ter estación intermodal ata acadar eses 3,5. Que acadamos os 3,5, perfecto. Vexo difícil acadar os 3,5, porque o paso do avión ao tren en Santiago non será por riba de 400.000 o ano como moito, que é o 40% dos 800.000 que agora utilizan o avión entre Lavacolla e Madrid e volta. Porque eso foi máis ou menos o traslado de viaxeiros que aconteceu en Barcelona cando comezou a alta velocidade. Por lo tanto, un mal acordo, un mal negocio para a cidade, a sumisión con Madrid é así, non é unha cuestión de cores políticos, é que Compostela Aberta pretende trasladar isto a un debate político. Este non é un debate político, é un debate dunha cidade cunha administración que, lóxicamente, ten que atender moitísimas máis necesidades das que é capaz de facer fronte en todo o Estado español. E, por tanto, o alcalde de Santiago é un alcalde máis que va ao Adif. Neste caso, conta co apoio político e co compromiso con Galicia da ministra de Fomento. Pero, aínda así, o alcalde negociou mal. Esa é a miña impresión. Foi xeneroso coas aportacións do Ministerio e foi extremadamente pouco agresivo coa petición en interese da cidade. E insisto, non pretendo saber, digamos, as interioridades da negociación, pero, home, sin que me gustaría saber cal foi o punto de inicio da negociación. Cal foi? Se é que houbo algún. É dicir, chegou o alcalde e a petición do Ministerio foi nós non imos facer a estación intermodal ata que teñades 3,5, ou empezaron en 5. Home, porque eu estaría máis tranquilo se houbera unha negociación. Penso que non a houbo, ou polo menos o alcalde non contesta. Como non contesta os temas importantes cara a Xunta de Galicia. O Concello non está a facer os seus deberes para que a Xunta de Galicia poda licitar a estación de buses. E iso é unha realidade. E vostedes o saben.
Non, parece que ten información máis privilexiada a voceiro do Partido Popular que o Goberno. Eu o que sei é que sí que se está a traballar para ter ese documentación para a Xunta de Galicia e os deberes que ten que facer o Concello. E o que a mí me consta, o Partido Popular parece que sabe máis fora de Goberno que dentro do Goberno. Eu o que sei son a Pero declaración bueno, da Consellera ao respecto da falla de contestación do alcalde a unha simple carta remitindo un convenio e solicitando unha modificación do planeamento que eu, como portavoz do grupo mayoritario do Concello, non coñezo se o Concello está realizando as modificacións urbanísticas imprescindibles non para que a Xunta licite a obra, non, para que a Xunta aprobe o proxecto da estación de buses. A Xunta non pode aprobar o proxecto da estación de buses na mentres o Concello non teña realizado o traballo urbanístico. E non sei se o Concello está a facer. Comeza a ser unha queixa, que tamén que conclúan Paco e Rubén. Un único comentario, por favor, Paco, permíteme, que comeza a ser unha queixa moi habitual do Concello do Partido Popular dicindo que lle falta información, como se lle esteveramos vetando información. Os departamentos técnicos están pois a seu disposición, vostede ben o sabe, porque ven de gobernar en Santiago, están a súa disposición para pedir a información que queira. A liquidación do 2015 ten no departamento e todo relacionado coa estación intermodal tamén o ten. Bueno, imos deixar a Paco e Rubén que se me van a levantar da mesa e van a marchar. Claro, cando se fala de prazos e di a concelleira de Compostela Berta que como é que a oposición lle pide uns prazos que non aparecían noutros convenios, o que hai que decirlle que Compostela Berta está vendendo este protocolo de intencións, eu entendo que é un enxendro de protocolo, pero bueno, este protocolo de intencións como un paso adiante. Claro, un paso adiante para non poñer nada mellor do que había, nin nada máis do que había nos anteriores protocolos, pois o certo que eu o que entendo é que este protocolo é un paso atrás. Eso é o que eu entendo. Comentaba Rubén antes, decía, bueno, que tivera acontecido onte se o Pleno votara abaixo este protocolo? Pois, moi sinxelo, que o Pleno lle tería feito autocrítica ao Goberno de Compostela Berta que Compostela Berta ten que facer para si mesmo. E, ademais, teríamos clarísimamente unha rede que o protocolo firmado en 2009 que está vixente porque non foi denunciado. Por lo tanto, sí que teríamos algo para poder avanzar. Porque, claro, cando se fala por unha banda dos 3,5 millóns de pasaxeiros, a pregunta é, si tan convencidos están, por que non estaba incorporado onte un informe ao respecto dos estudos para cando se van a alcanzar os 3,5 millóns de pasaxeiros na documentación de Pleno? Por que non estaba? Por que esa opacidade? Por que non estaba incorporado un informe sobre os custes reais que o Concello vai ter que asumir a raíz deste protocolo? Por que esa opacidade? Por que non se incorporou na documentación do Pleno? Porque, claro, nós o que queremos, insisto unha vez máis, é un proxecto que cumpra fundamentalmente 3 obxectivos. O primeiro, intermodalidade. Que intermodalidade? Antes deu un exemplo, Rubén vou dar outro, o aeroporto de Stansted en Londres, que foi diseñado por Norman Foster, que un único edificio que dá prestacións aos viaxeiros por transporte aéreo, por transporte de alta velocidade de ferrocarril, transporte de ferrocarril de cercanías, metro, autobuses, taxis, coches privados, un único edificio, non 2 edificios con os seus servizos cada un deles e unido por unha pasarela, ademais, enfocada ao sur, evento máis chuvia, as dúas cousas, como vai ser esta proposta que nos trae Compostela Berta. Segundo, coser a cidade. Pero coser a cidade de verdade, tanto para o tráfico peonil como para o tráfico rodado. Onde está o túnel baixo as vías para poder conectar o Hórreo co Castiñeiriño? Onde está esa conexión peonil facendo cidade e cosendo cidade entre os barrios do Ensanche, a Pontepedriño Sar e as Brañas de Sar? E, por último, que se poda facer por fases para respetar a situación orzamentaria de cada unha das administracións, pero claro, cando ti falas de fases, entón é exixible, aí estou de acordo con Rubén, un calendario. Pero se non tes calendario non podes falar de fases. Polo tanto, isto é esencial. Con respecto ao que se falaba das declaracións do decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, eu tamén teño unas. Mire, aquí teño que di, o proxecto de Juan Herreros é o máis axeitado porque entende mellor que ningún a trama urbanística para Santiago. E tamén o decano do Colexio Oficial de Arquitectos di que o proxecto de Herreros é o que mellor resolvía tanto o deseño da propia estación como a necesidade de solventar a división da zona que supuso no seu día a estación actual. Nome do decano do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, Jorge Duarte,
o actual concelleiro de Espazos Urbanos, que onte defendeu completamente o contrario. Bueno, alguén vai ter que explicar que significa verdadeiramente a palabra coherencia. E xa con respecto, e remato, que é convenio, que protocolo. Mire, eu vou ler directamente, simplemente, unha cuestión que o informe da Secretaría, que di que o que fai esta firma obedece ao delimitativo do seu execto máis que o inicio das prestacións e expón a estipulación novena do propio protocolo para que os acordos incluídos no convenio marco sexan vinculantes requerirán o seu desenvolvemento a través dos correspondentes convenios de desenvolvemento que se suscribirán, previa tramitación necesaria no seu caso das entidades que interveñan. Isto é o que di... Escoiten convenio marco aí. Isto é, sí, convenio marco, el verdad? fala de convenio marco, non fala de protocolo. Que o mesmo que a lei de procedimento administrativo fala de protocolo de intencións. Claro. É exactamente iso. Por certo, cando falamos do tema das datas, pois mira, hai que recoñecer que é tan paso atrás que eu teño aquí unha proposta de convenio do 2015 que non se chegou a firmar, no que se establecía que as obras correspondentes ás actuacións de mellora da permeabilidade transversal peatonal da cidade deberán estar finalizadas antes do 30 de xuño do 2019. E a única firma que aparece nos convenios neste protocolo que onte aprobou en solitario Compostela Aberta se cae. A única data que existía se cae. Home, pois claro que podemos pedir que se poñan de unha vez por todas prazos no que ten que ser un avance, non un retroceso. Rubén. Sí, eu, e digo con sinceridade, antes xa eu comentado os meus compañeros tamén no pleno, oxalá que este trabucado, digo con sinceridade, e que teña que vir aquí a plató a decir, oye, mea culpa, son un mal pensado, o Adif non ya meteu doblada a Santiago, e todo isto era limpio e transparente. Oxalá que sexa así. Dito iso, claro, eu creo que hai que pôr un pouco de objetividade das cousas, non? Entonces, a mí non me gusta aburrir a xente cas cifras, pero claro, hai algunhas que se deron aquí que eu creo que son importantes para que todo o mundo teña unha percepción clara das cousas. Vamos a dar por bo o escenario máis favorable para Santiago, vale? Agustín antes decía esas cifras que dá Renfe, que son 2.400.000 pasaxeiros, María facía referencia a eses 2.700.000, que é o que dá o Adif, e indirectamente que tamén chegou a dar a ministra. As máis favorables para Santiago son as que dá María. Vamos a darlas por boas, 2.700.000. Vamos a coller o mellor ano do aeroporto de Santiago de Compostela. Foron 2.400.000 e pico pasaxeiros, non me acordo a pasaxe exacta para Santiago-Madrid, pero debía ser 800, sí, máis ou menos. Sobre eso, se aplicamos a porcentaxe de outros sitios, non só o caso de Barcelona ou de Zaragoza, quer dizer, hai máis sitios onde se podría comprobar o efecto da alta velocidade con respecto ao tema ferroviario, non? Se aplicamos un 40% sobre os 800.000, pois estaríamos en 300 e pico mil pasaxeiros máis. Vamos a poñernos no mellor dos casos posibles, non 300.000. O tren rouballe o avión 500.000 pasaxeiros. No mellor escenario posible, 500.000. 2.700.000 máis 500 son 3.200.000. 3.200.000. Eu o que non me quero ver é con 3.200.000, 3.300.000, 3.400.000 durante unha década ou 15 anos. E durante 10 ou 15 anos non hai estación porque alguén asinou 3,5 millóns de pasaxeiros. É o que non quero ver. E eu, se todo o mundo está tan convencido de que eso se vai cumplir no corto prazo, que xa digo, oxalá, ostras, poñelo negro sobre branco. En 5 anos empezamos as obras. Ou en 6. É que eu prefiro asinar hoxe que isto empece en 6 anos a asinar 3,5 millóns de pasaxeiros. Prefiro. Para min é, desde logo, máis garantista, non? Por que? E remato con isto. Por unha cuestión que para min é obvia. Mire, o eixo atlántico, Coruña-Vigo, é unha das liñas máis rentáveis de todo o Estado español. Vai a tope, vai a tope. O número de pasaxeiros, a propia ministra, non? Ana Pastor, dicía, bueno, estou impresionada, cando chegou o primeiro millón de pasaxeiros, estou impresionada de como vai isto, tal, porque certamente, claro, é un luxo chegar desde o centro de Santiago ao centro da Coruña antes que en coche, sin pagar peaxe, sin pagar gasolina, sin ter que pagar parking e tal, e moita xente que se desplaza todos os días a Coruña, ou de Coruña a Santiago, pois o fai non no seu vehículo privado, sino en tren, non? Que o que acontece? Eu creo que a marxe de mellora deses datos a futuro é difícil. Entre outras cousas porque os precios son extremadamente competitivos, non? E non sei se no futuro incluso se poderán manter esas tarifas, non? Vexo difícil, pero oxalá tamén se poidan manter esas tarifas moitos anos. A cuestión é,
pola vía de mellorar a pasaxe no eixo atlántico, eu o vexo tremendamente complicado. Por onde pode mellorar as cifras? Certamente, cando está a alta velocidade entre Madrid e Santiago, por esa vía. É creíble, desde 2.700.000, que no corto prazo podemos medrar 800.000 pasaxeiros na conexión con Madrid? Eu non mo creo. Sinceramente, o digo con honestidade, eu non mo creo. Entón, como non mo creo, non vexo factible chegar no corto prazo a 3,5 millóns de pasaxeiros. Que quere dicir isto? Conclusión, bueno, pois que creo que Santiago está condenada a ter durante moitos anos unha estación de autobuses nova conectada ca bella estación de tren por unha pasarela ao aire libre. E claro, eso creo que non é un bo acordo para Santiago. Bueno, pois váisenos o tempo, eu quería tratar algún que outro tema máis, pero esta intermodal danos para moito, así que para pechar eu quería soltar aquí unha pregunta así para unha última intervención de cada un, a modo de meeting, agora que xa imos entrar xa de novo en campaña electoral. Moitas veces os cidadáns pois estarás nos escoitando nestes debates, a veces debates máis políticos que outra cousa, non, sobre a intermodal. Entón, que lle dirían vostedes aos cidadáns de por que critican por un lado ese proxecto, por que o defenden por outro? María, se vostede tivera que decir a un cidadán por que estamos a falar da intermodal, que lle diría? A ver, así para rematar. Sí, para rematar de forma breve. Eu diríalle que o Goberno de Compostela Aberta está a propoñer unha solución para Santiago dun problema histórico, que é un goberno que leva un ano no goberno, non? Compostela leva un ano, que todos os gobernos anteriores tiveron a súa oportunidade para tratar o tema intermodal, para buscarlle unha solución, tanto o goberno do Partido Socialista como o BNG, que compartía goberno, ou o Partido Popular nestes últimos 4 anos, que ninguén foi quen de facer unha solución, que creo que agora temos unha oportunidade diante nosa. O futuro irá, por suposto, o futuro irá, se as decisións son acertadas ou non, pero que temos unha oportunidade e que é unha mágoa que a xente non aposte pola cidade e por a oposición non aposte, ou parte da oposición non aposte pola cidade e sobre todo por unha solución tan necesaria para o noso municipio. Vostede, Agustín, que lle diría aos cidadáns de por que estamos aquí discutindo unha e outra vez sobre a intermodal? A verdade é que con moitos problemas, con moitos obstáculos, eu tive a oportunidade de estar traballando pola intermodal dende a Consellería, dende a Alcaldía e agora dende a oposición. Creo que tive a oportunidade de ter moitísima información, en participar en moitas negociacións e obviamente con moitísimos obstáculos e sinceramente en función dese grau de coñecemento, incluso humildemente tamén técnico, teño a certidume de que o alcalde claudicou e perdeu unha oportunidade de ouro para que a cidade estivera toda xunta loitando polo que é necesario, que é imprescindible e que non podemos deixar escapar. Unha oportunidade perdida. Paco? Pois eu diría que o anteproxecto que ontes nos presentaron con ese protocolo de intencións non é unha intermodal, vale? O que é un intercambiador unido por unha pasarela descoberta, non permite coser os barrios da cidade, por lo tanto, non permite facer cidade. Por lo tanto, non é o proxecto que necesita e que merece Santiago de Compostela, capital deste país. Por lo tanto, existe unha clara discriminación con respecto a Santiago aceptando ese protocolo e defendendo ese protocolo. Eu o que lle pediría a Compostela Aberta é que faga autocrítica deste protocolo e do que leva feito durante este ano, que convoque dunha vez por todas, que non foi quen de facelo nun ano, o Consello Económico e Social para debater cos axentes económicos e sociais desta cidade cal é o proxecto que quere Santiago de Compostela e despois o alcalde ir a Madrid a defender o proxecto da cidade e ca cidade detrás del. Eso é o que ten que facer. É a única maneira de darlle a volta, de pasar páxina do que ten sido todo agora por parte de Compostela Aberta a historia dunha claudicación política anunciada. Imos rematar con Rubén, que o teño sempre aí, de último, pero por ser o último, hoxe pecha Rubén o debate. Pois mire, eu o que lle diría a xente que se falamos moito da estación intermodal é porque é moi importante, non? E eu estou convencido de que a obra máis importante que se pode facer nos próximos 50-60 anos en Santiago de Compostela. Entón, como é tan importante, si se fai mal, quedará mal tamén para os próximos 50-60 anos como mínimo, non? E, polo tanto, hai que tomala moi en serio. Por que é tan importante? Bueno, porque si se fai ben, eso permitiría modificar radicalmente o concepto de mobilidade en Santiago. Usted imagínese que todos os buses urbanos que teñen epicentro na Praza de Galicia se poden pasar a que teñen epicentro nesa estación intermodal, os que pasan pola Rosa,
que todo o bus metropolitano de Bertamiráns, de Milladoiro, de Sigüeiro, teñen como punto de chegada esa estación e, por tanto, calquer veciño da comarca, non só do Concello, con un bus baixa nesa intermodal, co mismo billete colle un bus urbano despois para ir a traballar ao Polígono do Tambro, ao hospital, ou a coller un tren para Coruña, ou coller un tren para Madrid. Eso no centro da cidade. É un luxo e unha oportunidade para Santiago tremenda, non? Zaragoza ten unha estación a moitísimos kilómetros do centro. Santiago ten no centro, como pode ser Atocha en Madrid. Non? E unha cuestión que para min tampouco é menor. Esa estación intermodal ben feita con ese volumen de pasaxeiros, o que permitiría sería ter un revulsivo brutal para o pequeno comercio e para a dinamización do Ensanche, que é unha das zonas que tamén máis sufriu estes anos de crise en Santiago de Compostela. Ben, pois ata aquí chegamos coa Intermodal, agradecerlles aos 4 a súa presenza, como sempre, aquí no debate do Faladoiro, e vémonos no próximo con máis asuntos, que aínda quedan moitos que tratar. Graciñas a todos. Moitas gracias. E a vostedes vémolos no próximo Faladoiro cos representantes políticos da nosa cidade. Graciñas por atendernos.